Bos días a todos e a todas. Vou facer unha presentación brevísima porque eu creo que todos os que estades aquí xa máis ou menos estuvemos falando deste libro e tedes unha idea. Simplemente decir para os que estén conectados a través da rede que o que estamos aquí é presentando un libro editado polo MAPA en 2019 que se chama Historia da Agricultura Española desde a perspectiva biofísica, desde unha perspectiva biofísica, 1900-2010. E van a presentarnos o libro, empezando por quen está situado no extremo, Emilio Díaz, que supoño que moitos o conoceredes, é profesor desta enxeñería agrícola, profesor desta escola. Ao seu lado está Enrique Herbés, que é historiador e especialista en historia agraria, e despois temos aquí a David Soto, que é un dos coautores deste libro, xunto con xente tan relevante como Gloria Guzmán ou González de Molina. Eu creo que temos unha oportunidade que espero que intentedes aproveitar, porque realmente o enfoque deste libro é completamente innovador. Introduce unha serie de visións, de metodoloxías ás que igual non estamos tan acostumbrados e que, desde ese punto de vista, espero que vos sexa moi proveitoso. E non me enrollo máis, creo que vai empezar Enrique, así que adiante. Bueno, bo día a todos e a todas. Bueno, agradezo a Escola Politécnica que me invitase hoxe a este acto convocado hai xa máis dun ano polas circunstancias que todos sabemos, non? Bueno, notase que hai xente que me quere ben e que estimula a miña fachenda cando, non sei se me insulta chamándome especialista en historia agraria. Bueno, e me convida a presentación deste libro do que é autor un bo amigo como David Soto. Para min, este é un libro fundamental nos últimos tempos, na medida que estamos falando dunha síntese que, agrupa as aportacións e o labor desenvolvido por David e outros historiadores nas últimas décadas dende a economía ecolóxica. É un libro que centra a análise do sector primario no que eles denominan os elementos de fondo que fan posible a produción agraria e o seu mantenimento en condicións óptimas de funcionamento. Polo tanto, despraza o que sería a análise do sector dende da perspectiva do crecemento económico á perspectiva da sustentabilidade do propio sector. É dicir, se parte da perspectiva da produción cara a unha perspectiva onde o máis importante é a propia reproducción do sistema. Isto implica analizar os fluxos de enerxía, de materias e de información que establecen os sistemas agrarios co seu medio ambiente, tanto desde unha perspectiva ecolóxica como desde unha perspectiva social. É o que, na propia introducción, os autores nos remiten ao termo metabolismo agrario ou metabolismo social agrario. Por tanto, pasamos na análise da historia da agricultura española de un enfoque estrictamente económico, ou se queremos economicista, a un enfoque que eles denominan biofísico. En boa medida, este libro sirve para cuestionar os dous grandes paradigmas, os dous grandes modelos que existían na historia da agricultura española ao longo do século XX e quizáis casi hasta os nosos tempos. Dous paradigmas que se centraban fundamentalmente na cuestión do crecemento económico e da aportación que a agricultura facía ao crecemento económico xeral e á modernización. O primeiro deses paradigmas, utilizando xa unha denominación bastante aquilatada, poderíamos denominarlo o paradigma do atraso ou incluso, recurrindo ao vello título de Jordi Nadal, o paradigma do fracaso. Un paradigma que está claramente dominante na historiografía española ata os anos 1980. Según este paradigma, a agricultura española non dera desempeñado o papel que lle cumpría. É dicir, eso xa de adxudicarlle desde fora un papel á agricultura, sin ter en conta a veces nin as propias necesidades dos grupos sociais implicados, resulta bastante, bastante soberbio, desde o punto de vista intelectual, non?
Por tanto, bueno, pois a agricultura sería unha rémora na industrialización, na modernización do país, non? O paradigma ese da modernización está moi presente, onde ademais os aspectos económicos, sociais e políticos estaban moi vinculados. Este paradigma ten as súas orixes xa a finais do século XIX, como consecuencia, bueno, pois da crise agraria finesecular, das consecuencias do desastre 98, da idea da decadencia española e das propostas que fai o pensamento rexeneracionista, en boa medida. Pero é curioso como ese paradigma, cando se consolida realmente, creo que é a miña opinión, nos anos 1960-1970, e se consolida, eu creo que sobre todo nos sectores de oposición ao réxime franquista. Para eles, ese sector agrario non, entre comillas, modernizado, era o principal responsable do fracaso da democratización política do país, da guerra civil e da propia ditadura franquista. Por tanto, estamos ante un paradigma bastante consistente internamente, aínda que, bueno, pues bastante débil cara fora, en boa medida. Os referentes deste paradigma, pois, estaban, pois, con quen nos comparamos, non? E creo que a comparación, ademais, o termo de comparación era tamén un termo un pouco arbitrario en aspectos, é dicir, sempre se falaba da Revolución Industrial Inglesa, sempre nos remitían sobre todo a Paul Weyrich en moitos aspectos, porque eles definían, bueno, pues Weyrich e compañía definía o papel da agricultura desde, bueno, pues un sentido moi claro, non? É dicir, eles consideraban que o aumento da produción agraria e o aumento da productividade permitía a agricultura desempeñar un papel significativo no desenvolvemento económico desde dous puntos de vista. Desde o punto de vista da oferta, a agricultura debería proporcionar alimentos a unha poboación en crecemento, debería proporcionar materias primas ao sector industrial, un excedente de man de obra e tamén debería proporcionar capital. E se non facía isto, pois evidentemente esa agricultura constituía un fracaso. Desde o ámbito da demanda, a agricultura debía de ser capaz de comprar insumos, bens de equipo e bens de consumo, vinculado a ese proceso de aumento da produción e a productividade. Bueno, frente a este paradigma, a partir dos anos 1980, sobre todo, se vai diseñando un modelo máis optimista ou, se queremos, eu quero decir, menos pesimista sobre a contribución da agricultura ao desenvolvemento económico e, entre comillas, á modernización. Porque, curiosamente, a pesar de que sea crítico co paradigma do fracaso, esa concepción da agricultura na modernización sigue estando presente, non? En boa medida, a aparición deste paradigma está vinculado, por unha parte, á percepción do que está pasando no mundo agrario español desde os anos 1960, é dicir, un mundo que está experimentando transformacións radicais, bueno, pues, utilizando, bueno, pues, a un dos guías espirituais da nosa xeración, falaba de outro proceso de cambio por derribo, non? Que decía José Antonio Durán, bueno, recentemente fallecido, non? Pues, ese proceso de cambio agrario por derribo se veía no país pues, nos anos 1960 e 1970, non? E, por tanto, falaba de un cambio profundo. Ao mesmo tempo, está vinculado á aparición dunha nova xeración de historiadores que accederon á universidade nos anos finais do franquismo ou, sobre todo, na transición. Eu creo que, en boa medida, digamos, o símbolo ou paradigma deste grupo de historiadores é a figura de Garrabou, en boa medida. E este novo paradigma vai aportar novos termos de comparación, tamén. É dicir, frente a Inglaterra ou a Europa noroccidental, é dicir, os Países Baixos, Dinamarca, boa parte da Alemania, sempre eran o modelo, pois, eu creo que a partir este paradigma parte en boa medida da comparación con outros medios, especialmente cos países mediterráneos. E eu creo que neste sentido tivo moito peso a vinculación entre moitos destes historiadores co mundo intelectual italiano dos anos 1970 e dos anos 1980, donde, bueno, pois, esa visión non tan negativa da contribución da agricultura á modernización económica xa estaba bastante superada, non?
A parte desas constantes, é moi significativo que estes historiadores van a introducir na súa análise o que le chaman condicionantes estructurais do sector agrario, facendo referencia aos condicionantes fundamentalmente medioambientais e os condicionantes institucionais. Pero digamos que esa percepción, sobre todo dos condicionamentos ambientais, é un elemento adxetivo na análise, non un elemento fundamental. Sirve para desenvolver o propio paradigma, pero non modifica o paradigma. Seguimos no paradigma do crecemento económico, no paradigma da modernización, da contribución que a agricultura ten ao proceso de industrialización. En boa medida, vou coller unha cita de un artigo de Pinilla e de Clar e outros no ano 2015, un artigo bastante recente, que sistematizaba estas ideas dos condicionantes medioambientais. Decía, para entender a evolución da agricultura española e as súas posibilidades de contribuir ao crecemento económico, é importante ter en conta a excepcionalidade ecolóxica de España en Europa, non? Dous trazos son de primordial importancia: o predominio dun clima de carácter mediterráneo e o abrupto relevo existente. Que ocorre? A parte de analizar os condicionantes que isto implicaba na propia política agraria, este elemento era un elemento subordinado a ese discurso xeral. Do mesmo xeito, cando se falaba dos condicionantes institucionais, se falaba dunha desigual distribución da propiedade da terra, que se consideraba o resultado dunha historia secular que casi nos levaba a Idade Media, pero que se consolidara ca reforma agraria liberal do século XIX. E esa estructura que nos daba, por unha parte, zonas de predominio da gran propiedade, especialmente no sur peninsular, esa gran propiedade que xeraba unha man de obra xornaleira, abundante, barata, e que, por tanto, desincentivaba a propia mecanización, polo menos hasta os anos 1960 e 70. Por outro lado, no norte peninsular, o predominio dun gran número de pequenos propietarios que tiñan unha limitada capacidade de consumo e de aforro. E, por outro lado, introducía, digamos, os condicionantes da propia política agraria, non? Un sistema fiscal laxo pero inxusto, donde a transferencia de recursos do sector agrario e industrial, curiosamente, prácticamente unha constante hasta os anos 1960, unha política de axudas ao sector agrario que na práctica é un cachondeo, pois eu creo que hasta a política agraria común, é dicir, hasta ese momento é absolutamente ridículo e a transferencia de recursos cara ao sector agrario é ridícula. E, ademais, cando coincide con un proceso de deterioración dos termos de intercambio da agricultura co resto da economía a partir dos anos 1960. Por tanto, estamos ante dous paradigmas que nacen, digamos, do mesmo problema. Dous paradigmas, en boa medida, son devedor do segundo, e no caso galego, ademais, moi vinculado a esa idea da etapa esa de grandes transformacións do primeiro tercio do século XX, pero donde os elementos relacionados con este enfoque biofísico ca sustentabilidade do sector están completamente a marxe. E eu creo que por eso é moi recomendable a lectura deste libro. Eso sí, agradecería que na próxima vez a letra fose un pouco máis grande, porque non empeza a ter certa idade e exixe un pouco de esforzo, non? Porque ese elemento de introducir a reproducción, a capacidade de reproducción do sistema agrario como un elemento fundamental é importante, non? É dicir, eu sempre recordo, decía miña avoa, que a culpa era do butano. E, curiosamente, cando veo textos, sí, a culpa do butano. É dicir, o feito de que ese crecemento dunha biomasa improductiva, etc., ten que ver co propio butano. Decía, a culpa de que os montes están abandonados, a culpa do butano, decía miña avoa. Miña avoa tiña unha percepción da agricultura, igual que decía aquelo de que máis vale unha toxeira que un labradío, e eu decía, esta señora está como unha regadeira. Pois, cando un lee estas cousas, se decata de que os vellos e o sabor tradicional é algo que temos que reivindicar, porque está moito máis vinculada ás ideas de sustentabilidade que non todos estes paradigmas vinculados ao crecemento económico.
Bueno, pois eu paro aquí. Pois ben, antes de máis, pois tamén sume un agradecemento por invitarme á presentación do libro, que tal como decía Mar hai un momento, pois pareceme tremendamente innovador dentro da súa perspectiva, e acabamos de ver, en certa maneira, a presentación que acaba de facer Quique, pois unha mostra delo, e tamén, como el tamén decía, pois é fundamental, en certa maneira. Non sei como definía exactamente, pero polo menos poderíamos calificalo tamén de oportuno. Vou a... relativos ao metabolismo en sí mismo, como se tratado un pouco no libro, e sobre todo comenzando co que chamaríamos, ou podemos chamar, a aproximación socioecolóxica, que é unha constante e fundamental dentro para a comprensión un pouco dos feitos que aparecen no libro, non? E con a aproximación socioecolóxica, os que me tedes sufrido nalgúna das clases, pois probablemente xa seña bastante reiterativo, pero dunha maneira resumida podemos definilo como intentar interpretar que é o que ocorre no territorio, ou incluso como é o territorio a través dese complexo de relacións que existen entre os elementos e os procesos ecolóxicos e os elementos e procesos sociais, non? Que se conectan entre sí a través de relacións que son moi complexas, non? E que moitas veces se manifestan no aproveitamento que fai precisamente esa parte social da parte ecolóxica, no que normalmente, de unha maneira natural, se chamaba aquelo de recursos naturais, e hoxe en día vense a interpretar máis co concepto de servizos dos ecosistemas, é dicir, os ecosistemas, entre os cales se incluirían os agroecosistemas, dos cales comentaré un par de cosas agora, pois realmente producen unha serie de bens, unha serie de servizos, dos cales se aproveita a sociedade e así pois eles contribúen ao benestar, non? Pois en este marco que se sitúa a comprensión dos agroecosistemas como elemento central un pouco de seguimento para ver toda esa perspectiva histórica que tamén nos acaba de relatar un pouco nos seus detalles, Quique, non? Os agroecosistemas, a súa vez, defínense de feito aquí no libro como unha variante dos propios ecosistemas, é unha diferenciación casi metodolóxica, epistemolóxica, é dicir, é unha cuestión de perspectivas, non? Pero a diferencia estaría que os ecosistemas naturais mantéñense no tempo, recupéranse de diferentes tipos de perturbacións ou impactos, perpetúanse no tempo a través dunha serie de mecanismos intrínsecos que podemos definir como de autoorganización. Esas relacións complexas que existen tamén dentro deles, non? Múltiples elementos que se relacionan entre sí a través de múltiples fluxos de relación. Hai un montón de especies, vegetais, animais, un montón de relacións tróficas, de formas de aproveitamento de enerxía, etc. E iso que fai é que o ecosistema poda seguir cara adiante, non? Os agroecosistemas introducen, desde unha certa perspectiva, pois elemento humano dentro dese sistema de relacións. É dicir, son sistemas que son manipulados polo ser humano para obter un beneficio dirixido, se queredes interpretalo un pouco desde esa perspectiva de servizos de ecosistemas, para o aproveitamento de determinados produtos, non? Dentro da sociedade, como o que se denomina no libro, por exemplo, biomasa útil, é dicir, aqueles produtos que permiten á sociedade obter alimentos, obter enerxía, obter medicinas, obter toda esa serie de cuestións que se necesitan dentro da sociedade, non? Como tales, tanto os ecosistemas como os agroecosistemas son considerados o que se define como sistemas complexos, e particularmente sistemas complexos adaptativos, é dicir, capaces de adaptarse tanto aos cambios internos, pola modificación do comportamento de algúns dos elementos, como externos, é dicir, das influencias que veñen dende o exterior. Pero tamén, e é un criterio que se adopta brillantemente, na miña opinión, dentro do libro, son ou poden ser considerados como sistemas disipativos, non? E este é un concepto que ven da termodinámica de non equilibrio, dos procesos irreversibles, e que ven significando, para entendernos dunha maneira moi simplificada, que se tú tes unha determinada estructura nun agroecosistema, o que che permite é disipar entropía, é dicir, disipar a tendencia a desorden que
polo segundo principio da termodinámica, existiría na natureza a base de ordenar todos esos elementos e esas relacións, non? Isto, que parece moi complexo, realmente podemos ver en elementos simples e aludía, hai un momento que é un deles, é dicir, pensade, por exemplo, nun sistema de aproveitamento tradicional como pode ser o de Agras aquí en Galicia. É dicir, unha interdependencia entre unha zona de agro e unha zona de monte, unha zona que ten unha maior intensificación e unha máis extensiva, entre as cales se crean toda unha serie de fluxos de relación, é dicir, elementos de fertilización que van á zona de máis intensificación, outro tipo de elementos como pode ser o gando que sube a esa zona extensiva a aproveitarse da biomasa vegetal, etc. Pero é importante coñecer que ese sistema mantense, esa compensación, esa disipación de entropía establecese en función dunhas estructuras que se manteñen e que manteñen unido internamente a ese agroecosistema, non? Era un pouco que decía o grande Prigogine, o grande experto en termodinámica e no equilibrio, decía que medramos en proporción directa a cantidade de caos ou de entropía, poderíamos decir, que podemos manter e disipar. É dicir, necesitamos desa organización para que o sistema non colapse, non? Ben, ese sistema de Agras, que é moi paralelo en moitas zonas da Europa Atlántica a través do sistema Infill-Outfill, ou en Centroamérica a través dos sistemas de Milpa, ou o sistema de Maquis Mediterráneo, ou de Satoyama no sudeste asiático, en Xapón, en China, non? Supoñen unidades, polo tanto, básicas de, digamos, relacións metabólicas, é dicir, de relacións de aproveitamento desa enerxía. E como tamén foi mencionado en un momento, non só supón, evidentemente, unha serie de relacións entre elementos, senón existe unha dependencia na continuidade do sistema do que se chaman os elementos fondo neste libro, neste traballo, non? Eses elementos fondo, polo tanto, serían eses fondos biofísicos, é dicir, todos aqueles elementos do territorio, como se cultiva, como se aproveita o gando, e unha serie de fondos sociais, non? É dicir, a poboación que vive e os medios técnicos que ten para producir. E é a análise de todo isto que nos vai permitir ver esa transición ao longo do tempo, esa historia, que se ten definido tamén no traballo como unha transición socioecolóxica, e por eso aludía o tema ao principio. Bien, con estes elementos de xuicio nos podemos analizar un poquinho máis claro como é a metodoloxía abordada dentro do traballo e que se fai a través dunha ferramenta, podemos definir como unha ferramenta analítica, de feito defínese así, aplicada a relacións socioecolóxicas, que é ese estudo do metabolismo agrario, non? É dicir, como se relacionan, como se organizan eses intercambios entre os agroecosistemas, a sociedade e o ambiente ecolóxico, non? E isto faise, e aquí é moi importante para facer un seguimento de como ten evolucionado a agricultura ao longo do último século, a través da estimación da produción primaria neta dentro desos agroecosistemas e, sobre todo, do seu reparto en diferentes tipos de extracción ou de permanencia dentro do territorio. É dicir, dentro do que se produce dentro dun territorio hai unha parte que nos apropiamos del como sociedade, outra parte que vai quedar no terreo en moi diferentes formas, tanto o que nos queda despois de colleitar algo que plantamos ou que simplemente non colleitamos e que nos queda aí. E é precisamente a relación entre estos diferentes utilizacións da biomasa ou diferentes aproximacións á biomasa que vai definir esa sustentabilidade do sistema tamén antes aludida. Esa sustentabilidade, esa capacidade do sistema para que siga facendo as súas funcións, non? Ben, a isto, evidentemente, súmase a integración de aspectos socioeconómicos, a análise da desigualdade na cal se produce, que tamén aludía antes Quique, e os impactos sociais e ambientais. De tal maneira que, vamos a ver se non me lío, que ten un montón de material aquí, é que, bueno, a verdade é que iba notando, isto é interesante, isto hai que comentarlo, non? Ao final son un montón de cousas e intentar resumilo é complexo, non? Quería acabar simplemente comentándovos un pouco, a partir de este enfoque, desta metodoloxía, como se chega, digamos, a unha conclusión sobre a evolución da agricultura un pouco. E que eu destacaría, dentro dos cambios que se producen nesos agroecosistemas que antes describíamos un pouco, como
unha desvinculación no territorio dos diferentes elementos que o compoñen. E por eso empezaba un pouco definindo que era agroecosistema e cales son esas relacións a nivel incluso de termodinámica de non equilibrio que resultan bastante complexas de entender. É dicir, o que ten evolucionado agora en unha situación na cal a situación no territorio é dunha desvinculación dos diferentes elementos que o compoñen, dos diferentes usos do solo. Poñerevos un exemplo que seguro que vades a entender. É un pouco como en determinadas zonas nas cales existe, pois por unha parte, ten tendido hacia un tipo de aproveitamento forestal e hacia outro tipo de aproveitamento agrícola. É o que Fernando Parra, o ecólogo, lle chamaba as paisaxes de leite mentolado. É dicir, aquelas zonas nas cales existían unhas pradeiras orientadas ao aproveitamento de vacún de leite e pegadas ao mesmo lado hai unha serie de plantacións de eucaliptos e non teñen absolutamente nada que ver dentro de todo o complexo dos ciclos, digamos, a nivel de aproveitamento de enerxía, de funcionamento do propio sistema, non teñen nada que ver uns con outros. E están pegados. E iso antes, nos sistemas orgánicos, como son definidos no libro, eso non existía. Existía unha rede de relacións que precisamente era o que permitía que o sistema non colapsara. E aí é onde vemos o interesante desta perspectiva, non só unha perspectiva histórica, como decía, nunca sei quen é o que decía, a historia é, vos sodes historiadores, a historia é só un maldito suceso tras outro, non me acordo se era Tony ou a quen lle dá, non? Realmente non é así, realmente se contemplamos a historia son un montón de cousas que pasan detrás e que nos apuntan por determinadas fenomenoloxías dos propios sistemas, sobre todo os sistemas complexos, a ver que é o que vai pasar no futuro. Como apuntes, e xa vou rematando, son determinado tipo de consecuencias, que ten precisamente ese incremento, digamos, ou mellor dito, esa incapacidade do sistema para xestionar a entropía como que tiñan anteriormente. E destaco vos sobre todo tres. Primeiro, a desarticulación un pouco dos fluxos internos de enerxía. É dicir, é demoledor un gráfico, ten un montón de gráficos este libro, pero hai un que me parece tremendamente interesante que é precisamente a comparación das entradas e salidas de NPK, é dicir, do nitróxeno, fósforo, potasio dentro do sistema, de maneira que a partir dos anos 50, un pouco, e vede un pouco a correlación cos devenir histórico do que falaba aquí, vemos que existe unha moita maior entrada de NPK, de nitróxeno, fósforo, potasio, que saída. A donde vai ese resto? Pois, evidentemente, incorpórase a outros elementos do sistema nos cales non se debería incorporar, como son as augas, como son o suelo, creando procesos de contaminación, que non é raro que nos estudios que hai sobre límites planetarios nos digan que realmente a contaminación por nitróxeno e fósforo acabe sendo un dos límites planetarios que xa está ampliamente superado. Outro deses límites sería a biodiversidade, e, evidentemente, esa contaminación afecta tamén a biodiversidade, pero tamén a simplificación dese paisaxe, de acordo? Esa falta de heteroxeneización que era fundamental nas paisaxes orgánicas e que agora non existe, non? E tamén determinados desequilibrios no uso de biomasa. Acordábamonos que ese reparto que había entre a biomasa extraída, a que se reutilizaba, a que quedaba no sistema, era fundamental para a sostenibilidade dese sistema. Agora, a desarticulación un pouco desa relación, o que fai é que realmente non exista elementos fondos suficientes para o mantemento da biodiversidade no sistema e realmente para a sostenibilidade do sistema en si mesmo e a produción de servizos ecosistémicos. Creo que me paso un montón de tempo, verdad, Mar? Non me reñas. Pero vamos ben, non? No, simplemente destacar, porque me queda por aquí, porque fun saltando como unha lebre, de un lado para outro, e único, que é o que ocurre a parte destos elementos de degeneración? Pois realmente, como se poden facer? Pois precisamente co butano, que decía a abuela, era, non? De aquí de Quique, do compañeiro. Realmente con elementos externos ao propio sistema que se acaban importando. Eso significa que a dependencia do sistema xa non é dentro da súa propia esfera de influencia, senón de esferas que son moi alonxadas do propio agroecosistema. De maneira que realmente o que se está facendo é trasladar determinados elementos e incluso impactos do sistema a outros lugares. É dicir, aquí forestamos porque noutro sitio se deforesta, como moi ben indican tamén no libro. É dicir, necesitamos terras agrícolas para determinadas producións que aquí non facemos e aquí, sin embargo, podemos reforestar, por outra parte, utilizando moitas veces especies de crecimento rápido e alterando un pouco tamén a situación que había inicialmente a nivel forestal. Ben, creo que
pola miña parte nada máis, seguro que se me queda un montón de cousas por aí das que quería dicir, pero, bueno, tampouco é cuestión aquí de entrar en tanta profundidade, e unha vez máis agradezo vos a invitación. Bueno, pois eu quero, lóxicamente, tamén empezar agradecendo o convite e a idea que Mar e Ana tiveron de presentar aquí na EPS o libro. Para min é moi importante porque normalmente eu non teño docencia con alumnos que se dedican de maneira monográfica ás cuestións agrarias, que son as que eu me dedico na investigación, e para min a oportunidade de poder contrastar e discutir as ideas do que fixemos nesta investigación con vos, pois é un privilexio, e quero tamén agradecer evidentemente os comentarios de Quique e de Emilio, amabilísimos. Eu esperaba alguna crítica maior, pero vos agradezo. Ademais, creo que a orientación que tivechedes vai ser bastante complementaria co que eu vou contar, e ademais me aforrades ter que explicar algunhas cuestións. Bueno, simplemente quero empezar dicindo que, ainda que temos esta versión, que é a versión en español, tendes arriba as dúas portadas, tamén hai outra versión en inglés que ten unha ventaxa, ten dúas ventaxas, aproveitando que sinalaba aquí, que estou completamente de acordo respecto á edición do libro en castelán, e é que é aberta, se pode descargar, e é de descarga gratuita, a diferencia do libro en castelán, e ademais a letra é un pouco máis amable para seguir. A desventaxa é que está en inglés, pero, bueno, en todo caso tendes esa opción. A segunda cousa que quero decir para empezar é que este é un libro en multiautoría, pero é un libro tamén, me parece importante resaltalo, multidisciplinar, transdisciplinar. Isto non se pode facer solo dende unha persona, é imposible facer isto unha sola persona, e é imposible facer isto dende unha sola disciplina. Neste libro somos 3 historiadores e historiadores económicos, unha enxeñeira agrónoma, 2 biólogos e un enxeñeiro forestal, os que estamos traballando. Quero dicir que a mezcla de cousas, a mezcla de metodoloxías, a mezcla de coñecementos de moi distinto tipo é o que nos permitiu chegar a isto. E a mí isto me parece importante tamén decilo nunha aula universitaria e nun espacio que é de docencia e de investigación, a necesidade de colaborar, a necesidade de integrar coñecementos dispersos. Eu hai un montón de cousas que se digno libro que se non chega a ser polo contacto e a colaboración con colegas de agronomía e de bioloxía xamais tería sido capaz de decir, xamais tería sido capaz de aprender. Bueno, de onde parte o libro? O libro parte efectivamente da parte dos historiadores do equipo de investigación, a idea inicial, e parte, como moi ben explicou Quique, e non me vou deter moito nesto, nunha insatisfacción cos relatos que había ao respecto da evolución da agricultura, non só española, sino a escala mundial. E, además, unha insatisfacción bastante xeralizada, tanto con esa idea dun pasado atrasado, pero tamén con esa idea dun presente recente ou dun pasado recente de éxito, esa idea de que, de verdade, a agricultura española ou galega, porque nos valdría exactamente igual, fora incapaz, digamos, de cumplir os retos que o mundo contemporáneo, a industrialización, lle impuña, pero, relativamente máis ou menos a partir dos anos 60-70, sí que os conseguiron. Por lo tanto, esta sería unha historia de éxito, unha historia de incremento da produción agraria para alimentar a población con menos traballo, digamos, para simplificarlo de maneira moi simple. E isto a nos parecía moi pouco satisfactorio, porque, efectivamente, pensábamos que había que dar un salto, que había que dar un salto que nos permitira evaluar outro tipo de cousas. Aquelo que en realidad non é nada novo, isto sempre lle gusta decilo a José Manuel Naredo, o economista ecolóxico probablemente con Joan Martínez Alier, máis importante deste país. Isto xa o decían os fisiócratas no século XVIII. Decían aquelo de que o obxectivo da economía é estudar como se asegura a produción, asegurando ao mesmo tempo o mantemento do que eles chamaban os bens fondo.
E esta idea é moi importante, que xa sinalou Emilio, o mantemento dos benfondo. Casi máis de 200 anos despois, o pai da economía ecolóxica, Nicolás Georgescu Roegen, recuperou esta idea incorporando os achádegos da termodinámica e decía o fundamental non é explicar como conseguimos incrementar os fluxos de saída, a cantidade de cousas que saen dun sistema, sino que o obxectivo é saber como somos capaces de manter un determinado fluxo de saída que nos permita sobrevivir, que permita efectivamente que estas estructuras disipativas se manteñan sin socavar a base dos benfondo. ¿no? E isto vos que sodes, a maioría de vos en algunhas disciplinas de inxeniería o entenderedes moi ben se entendemos, tomando o exemplo que decía Emilio, se nós estamos sobrefertilizando a terra e chegamos a problemas de contaminación por nitróxeno ou estamos sacando materia orgánica, temos problemas, digamos, para asegurar non solamente o mantemento da produción futura, sino tamén outros elementos que son esenciais que a análise convencional non consideraba, como a biodiversidade, etc. Entón, polo tanto, isto para nós era o elemento fundamental. Entón, bueno, hai todo un capítulo do libro que non me vou a parar nelo, porque en parte xa explicou Emilio algún dos elementos, pero que aparece sintetizado neste gráfico que tendes aquí, que digamos o esquema de funcionamento, o esquema sintético que intenta explicar que é todo o metabolismo agrario. E basicamente isto do metabolismo agrario tedes que entendelo así. É dicir, como somos capaces de manter, de asegurar con fluxos de saída de entrada a reproducción dos bens fondo que permiten que o sistema agrario, neste caso, que nos interesa, pero isto valería para calquer sistema económico, se puedan manter no tempo. E nos consideramos 4 bienes distintos. 2 de carácter físico e 2 de carácter social. E isto me interesa moito destacalo. De carácter físico sería o territorio, é dicir, os agroecosistemas propiamente ditos, e o gando, e os bienes de carácter social serían, por un lado, os medios de producción, pero, por outro lado, a población agraria. Entonces, da mesma forma que nós temos que asegurar o mantemento dos agroecosistemas pechando os ciclos bioxeoquímicos, por exemplo, incorporando parte da biomasa que se xera todos parte desa produción primaria neta, xoga un papel fundamental no mantemento do agroecosistema e, polo tanto, é biomasa útil, non se pode entender como biomasa inútil, non podemos pensar solamente no que sae, no que levamos ao mercado, sino que temos que ser capaces de asegurar como se mantén todo o sistema. Pero o mesmo pasa coa población agraria. Se nós non aseguramos a reproducción da población agraria, todo o demás da igual. E con que aseguramos a reproducción da población agraria? Pois con unha renda non mínima, con unha renda xusta, que sexa equiparable, digamos, ao conxunto da sociedade. De aí que no libro se intenden o gando os medios de producción igual, pero me interesa determinar estes dous elementos, porque estamos nunha escola politécnica e estamos nuns estudios que falan de presente e de futuro e a mí me interesa o pasado porque me informa o presente e me informa o futuro. Aparte de, evidentemente, porque me gusta a historia, pero isto non é o relevante aquí. O que é relevante é o presente e o futuro. Entón, o que me vou centrar na miña exposición non é en explicar no que pasou no século XIX ou que pasou na primeira mitad do século XX, sino que vou intentar sintetizarvos os rasgos máis importantes dos cambios das últimas décadas e en que medida nos informan algo acerca do que está a pasar hoxe na agricultura española e cales son os camiños que nos estamos vislumbrando para o futuro, que son cos que vos ides a toparvos na vosa labor profesional cando saia desde aquí. Esta é a escolla que eu fixen, evidentemente podería falar de moitas outras cousas, pero logo no debate, se queredes e se hai tempo, podemos facelo. Entón, que é o que nos din os feitos? Que é o que nos din os datos do libro da maneira máis sintética posible e vou ser moi simplificador aquí. Bueno, pois nos falan de desagrarización e de abandono. Isto é ben coñecido, pero eu quero poñer o acento non no abandono, sino na desagrarización. Porque, e polo tanto, non na despoblación, sino na desagrarización. As comarcas, por exemplo, cercanas a Vigo non están despoboadas, pero están desagrarizadas. E isto é un problema, por qué? Polo que decía Emilio,
pola ruptura das conexións entre os espazos do territorio que ten consecuencias ambientais moi fortes. Entonces, cales son, cara que camiño nos están dibuixando os datos que están neste libro? Pois nos están dibuixando un camino que nos está dicindo que de maneira agregada, de maneira colectiva, a agricultura española, e eu creo que todas as agriculturas europeas, camiñan cara que nós chamamos unha agricultura sen agricultores. Vale? Cales son os feitos? E nos estamos traballando na actualización dos datos, entón hai algúns dos datos que vos vou amosar que chegan a 2017. No libro nos paramos no 2008, pero chegamos a 2017. Ben, primeiro, a produción agraria é verdad que creceu. En valores monetarios, multiplicouse por 3 dende os anos 60. Todos os datos que vou falar van de 60 a 2008, 60 a 2017. Multiplicouse por 3. En valores monetarios. Isto é verdad. Pero, en términos físicos, en términos de canta biomasa creceu, prácticamente non creceu. A produción de biomasa con destino apropiada polos seres humanos creceu un 1,1. E a produción primaria neta, multiplicouse por 1,1. E a produción primaria neta só por un 1,2. Que quere decir isto? Que o que creceu non foi a nosa capacidade de producir máis biomasa, senón fixemos un cambio na localización desa biomasa. O que fomos capaces de facer é incrementar a parte da biomasa que xeran os ecosistemas españois que ten destino no mercado. E hai un dato para entender isto moi importante, que a produción cárnica neste mesmo período multiplicouse por 9,4. É dicir, isto tamén nos fala de algún outro elemento esencial, especialización e intensificación. Intensificamos concentrando o noso esforzo productivo en determinados elementos. E isto tivo consecuencias para o mantemento dos bens fondo, tanto físicos como monetarios. Por qué? Porque para conseguir reproducir as condicións de producción, é dicir, para conseguir recuperar, por exemplo, a fertilización, todos os ciclos enerxéticos que precisan asegurar a produción, tivemos que, xa que non estamos, deixamos de utilizar parte da biomasa no reciclaxe do propio sistema, tivemos que buscalo do outro lado. Onde? Tivemos que buscalo na industria e no incremento dos inputs industriais. E de aí toda unha serie de consecuencias de carácter ambiental, pero tamén de carácter económico. Se a produción se multiplicou por 3, os consumos intermedios o fixeron por 8,6 dende 1960. Ademais, nun contexto no que económicamente a agricultura foi perdendo peso relativo de maneira constante. A relación de intercambio que se mide entre a ratio entre precios percibidos polos agricultores e o índice de precios ao consumo, é dicir, a capacidade de consumo media dos españois, se deteriorou un 70% dende 1960, que é unha auténtica animalada. E isto se realizou, e non me vou deter moito aquí, porque isto explicaba moi ben Emilio, se realizou a costa dos servizos ecosistémicos que prestaba a agricultura tradicional. Dous terceras partes destes consumos intermedios son inputs industriais, o 38% son piensos, moitos deles importados, é dicir, non solamente deterioramos os nosos agroecosistemas, sino que deterioramos outros agroecosistemas fora. Perdimos eficiencia enerxética, perdimos biodiversidade, sobrefertilizamos e, además, temos unha contribución, a agricultura española ten unha contribución neta o cambio climático que foi crecendo nas últimas décadas. Multiplicáronse por 3 as emisións. E isto é moi importante dende o noso ponto de vista para nós. Entón, todo isto como nos leva a decir algo do elemento fondo población agraria, que a min o que máis me interesa aquí para esta argumentación. A idea é que, a pesar deste incremento da produción, o deterioro da relación de intercambio máis o incremento de costos de produción fixo que a renda agraria se deteriorara un 17% dende 1962 ata o 2017. Mentras que o gasto familiar medio das familias españolas multiplicouse por 3. Entonces, se a renda agraria agregada disminúe e o
gasto familiar medio das familias españolas, recordade, produción agraria, unha renda mínima, equitativa, xusta, que nos permita manter un nivel de vida equiparable ao do resto da población, porque senón aquí temos un problema. Como se conxuga isto? Como se fai para conseguir que, se a renda agraria cae, a capacidade de xerar riqueza económica diminúe? Solamente se fai de unha forma, disminuindo o emprego, destruindo o emprego. E isto é o que pasou. Perdéronse o 79% do emprego agrario existente en 1960 ata o 2017. E destruindo explotacións, lóxicamente. Perdemos 2/3 partes das explotacións que existían no censo agrario do 62, e isto se acelerou nas últimas décadas. Dende o ano 1987 destruíronse o 48% das explotacións agrarias que había en España. En Galicia o dato é o 68%. Vale? O sea que aquí foi moitísimo máis forte. E ademais esta é unha tendencia que non se detivo, non se parou. Como decía as vellas tendencias, isto é un axuste que ten un final, unha vez que temos explotacións dunha dimensión rentable que se poden manter. Os nosos datos nos din que non, que este axuste continúa cara a onde? Non sabemos, pero todo indica que continúa cara a unha agricultura sin agricultores. Máis do 40% dos titulares de explotación teñen hoxe máis de 40 anos. Non me vou detener isto porque xa me estou pasando de tempo, pero, bueno, basicamente a idea é que aquí hai unha trampa que leva as explotacións existentes cara a acentuar esa dependencia do mercado e esa dependencia da intensificación. Se eu teño que asegurar unha mínima renta, teño que facelo destruindo emprego. Como destruo emprego? Sustituindo emprego por inputs, é dicir, incrementando a miña dependencia do mercado. E aquí isto non é, como se entendía, un círculo virtuoso da modernización agraria, sino que este é un círculo vicioso que leva a ser cada vez máis dependente do mercado, máis dependente de préstamos e evidentemente a ter un problema gordo. Entonces, remato con esta diapositiva, que son 3 gráficos que non están no libro, que están na actualización que estamos a facer agora, que nos amosan claramente cara a onde vamos. Vamos, efectivamente, a cara a destrucción de emprego e de explotacións, polo envellecemento, cara a un modelo de manexo dos agroecosistemas baseado en tecnoloxías mecánicas e mano de obra asalariada crecentemente precarizada e inmigrante en maior medida, con unha caída da renda agraria que non se detén e que se ve exemplificado moi claramente nestes 3 datos. Primeiro gráfico, caída da mano de obra familiar e crecemento da mano de obra asalariada. Vemos como prácticamente de un punto de partida no cal a mano de obra asalariada na agricultura española tiña un peso relativamente baixo no momento actual no que están prácticamente equiparadas. Unha caída da remuneración media dos asalariados agrarios en España, moi evidente. Vemos moi claramente como se produce unha precarización deste traballo e logo un crecemento moi importante nos últimos anos da mano de obra inmigrante, que é a que concentra precisamente a precarización e unhas condicións laborais pésimas. Hoxe en día contamos o 22,3% dos activos agrarios españoles, que son moitos menos que en 1960, en mano de obra inmigrante. Entonces, a pregunta coa que quero rematar é: pode este modelo de agricultura sin agricultores facerse cargo do mantemento dos benfondos biofísicos dos agroecosistemas e da prestación de servicios ambientais? Pensamos que non, porque aquí hai un truco. Unha parte do truco é que económicamente isto é moi rentable ou é relativamente rentable para determinado tipo de explotacións e de empresas, pero é rentable por qué? Porque non teño que dedicarlle tempo nin cartos ao mantenimento dos servicios agroecosistémicos, como si facía a agricultura familiar. Entón, claro, aquí nos estamos facendo trampas ao solitario. Pero non quero rematar con unha visión tan absolutamente negativa. Evidentemente, isto é a imaxe que temos se vemos o dibuixo global. Pero si disminuímos a foco e vemos as cousas que están pasando, en realidad o que vemos son distintos modelos
que están competindo, que están loitando por abrirse paso, ¿no? Entonces, bueno, nos rematamos o libro un pouco con este epílogo. Dende o noso punto de vista, agora mesmo estamos nunha encrucillada, é unha encrucillada que temos que pensar se queremos seguir aprofundizando neste modelo de agricultura sin agricultores ou queremos ir cara a outro modelo, ¿no? Entón, bueno, nos no libro defendemos unha visión que é a da agricultura ecolóxica con orientación agroecolóxica, porque non toda a agricultura ecolóxica ten esta orientación, ¿no? que permite manter, o que podería permitir manter unha renta mínima, pero ao mesmo tempo garantizando a prestación de determinados servicios agroecosistémicos, ¿no? E perdonade porque me pasei uns minutiños. Temos ainda uns minutiños, se queredes aproveitar para preguntar algo, tedes esa oportunidade. Bueno, pois se nos animan, pregunto eu, porque eu creo que además eso co que acabaches, David, é algo que está moi de actualidade e é algo que, se vos lembrades, estuvemos discutindo en aulas o último día, que ese modelo agrario baseado, que tamén está medrando aquí coa mão de obra inmigrante, non solamente no sector agrario, sino tamén, como falábamos en aulas, no sector forestal. Entón, estes días de aí atrás había que mirarlo nas páginas finais dos xornais casi, a un incendio dun destes campamentos en Andalucía, non recordo onde unha poboación absolutamente precarizada, centos de persoas se quedaban non sin vivenda, sin subvivienda, no medio dunha pandemia, sin que ninguén fixera nada. Esta semana lín que ese problema xa estaba solucionado, porque xa volver a resurdir ese campamento precarizado. Eu entendo que é un problema moi grave que será dunha maneira brutal no sur de España, pero creo que aquí temos, e eu quería que nos valorárades, aquí ainda temos unha oportunidade, porque ainda está relativamente vivo ese sistema de agricultura familiar. Entón, a pesar dese crecemento, dese avance continuo cara a ese outro modelo, o que quería saber era a vosa opinión, é dicir, como vedes, cara a que futuro avanzamos aquí? Non sei se queredes. O futuro é algo por construir, non? O que sí é certo é que hai diversos modelos visibles, pero hai un modelo claramente dominante. É dicir, e o que hai que ver, e nese sentido, pois, o marco institucional pode ser moi importante por cal modelo se aposte. Neste momento está claro por cal modelo se aposta, ¿no? Polo dominante e por intensificar todas estas liñas de futuro, esa perspectiva negativa da que podemos prever a partir dos datos en boa medida, ¿no? Entonces, bueno, eu creo que neste caso a política ten o seu valor. Sí, por complementar un pouco o que dice Quique, por non salirse do léxico que decíamos a nivel sistémico e tal, tú cando se produce unha transición nun sistema, normalmente ten un aporte de, entre outras cousas, nova información. Se tú queres que un sistema progrese e se manteña no tempo, polo tanto necesitas un aporte de información que, simplificadamente, poderíamos incluso definir neste caso como unha nova conceptualización do que é innovación dentro do sistema productivo. Entonces, eso vai ser importante. Evidentemente, o que acaba de decir Quique é tremendamente importante, pero é tamén importante darlle a relevancia que ten a novas formas de aproveitamento e novas perspectivas de aproveitamento en todos os agroecosistemas que realmente poden ser fundamentais se queremos que ese, como decía David, que ese futuro seña, digamos, hacia unha situación máis sostible, non? Esa orientación agroecolóxica ou multifuncional, se queredes, incluso do que sería os agroecosistemas, o sistema agrario en xeral. Bueno, sin embargo, se me permitides, me vou a permitir ser moderadamente menos pesimista do que parece despois da miña exposición.
non sei se iso é demasiado galego. Me explico. Quero dicir, é verdad que o modelo, as grandes cifras nos están orientando cara ali, cara a este modelo de agricultura sin agricultores, con una presencia cada vez mayor de empresas, mano de obra asalariada, muy industrializada y sin prestación de servicios. Pero, en términos de políticas, que efectivamente, como acabades de sinalar, a política sigue sendo importante, ainda que pareza que non, a política sigue sendo importante, se un atende os debates que se están producindo en FAO nos últimos anos e se un atende aos debates que se están producindo na Unión Europea nos últimos anos, hai motivos, digamos, para ser moderadamente optimistas. Quere decir que se está optando de manera clara, directa e sin ambajes por favorecer a agricultura familiar e o modelo agroecolóxico? Non, pero polo menos, a diferencia do que pasaba fai 20 anos, agora se está falando da necesidade de polo menos abrir cara a un camiño cara a isto. É un pouco, se me permitides, un pouco o que pasaba no Brasil de Lula, que había un Ministerio de Agricultura Industrial e un Ministerio de Agricultura Agroecolóxica, e que prácticamente operaban casi sin conexión. Bueno, polo menos había esa orientación agroecolóxica con apoyo estatal e apoyo público. E isto está pasando agora en Europa. Está pasando en FAO. FAO está dicindo claramente que o futuro é a agroecoloxía. A Unión Europea está dicindo que o futuro é a agroecoloxía. E o está dicindo non simplemente nos papéis, sino que está dicindo tamén, por exemplo, nos plans de investigación. Se supón que nos próximos programas europeos de investigación, no seguinte H2020, digamos, para entendernos, vai entrar a agroecoloxía. E nos plans de recuperación, no famoso plan de recuperación e resiliencia do COVID, se supón que vai haber orzamentos para este tipo de cuestións. Entonces, quere decir isto que se deixe de apoiar a un modelo de agricultura industrial? Non, en absoluto. Pero que polo menos hai vías para falar e para discutir e para crear estados de opinión, evidentemente sí, ¿no? Dentro dos datos, nunha tesis que podísimos eu e Ana, analizando a evolución recente das explotacións con bovino na cornisa cantábrica, especificamente en Cantabria, aí víamos unha tendencia vendo o último censo, 2009, e quizá en estructura de 2016, que indicaba levemente a unha desaceleración do descenso de explotacións. Vos observaste sobre na última década esa desaceleración do ritmo de descenso? Sí, pero falo de agregados, porque nos non distinguimos ao análise polo de agora a tipos. Digamos que o que nos vemos nos datos tomando os que son equiparables, que son, como ti sabes de sobra, as enquisas e o último censo, ¿no? Deixando de lado os censos anteriores. Se ve claramente unha tendencia en 1987-2007 que de axuste estructural clásico, sin duda, é dicir, destrucción de explotacións e incremento da dimensión media das explotacións existentes. É dicir, ese modelo se ve perfectamente 1987-2007, pero a partir de 2007, e evidentemente eu creo que isto haberá que ver moi ben o impacto da crise nesto, hai unha pequena desaceleración, que non desaparición da destrucción de explotacións, pero o que pasa é que esas explotacións que desaparecen xa non se reincorporan. É dicir, xa non se constata, a superficie xa non se reincorpora, xa non se constata o axuste estructural. É dicir, siguen caendo explotacións, claro, evidentemente a un ritmo menor, pero iso é lóxico. É dicir, debido a caída tan forte nas décadas anteriores, é comprensible, digamos, que o ritmo de destrucción de explotacións sea menor. Pero o maior problema para nós non é esta cuestión da desaceleración, sino que esa continuación na destrucción de explotacións está directamente ligada ao abandono, sin paliativos. Claro, eso habría que desagregalo por tipos de explotacións para ver exactamente que pasa onde e como e de que maneira, ¿no?
que é un traballo, eu creo que un traballo ben interesante, non? Pero isto é un pouco o que vemos nós, non? Tamén hai outra cousa, que é o que decía da idade media. Claro, as censos e as enquisas te din cantos teñen máis de 65 anos, pero sería moi interesante saber, a partir de 65 anos, como está a distribución de edades concretas, porque eso nos informaría máis claramente de, bueno, cales van a desaparecer de maneira pouco menos que inmediata. Alguna pregunta máis? Falabais antes da renda, de que para que se quede xente no sector agrario habería que igualar a renda a outros sectores, pero eu creo que aí escapa un pouco o tema de igualar o prestixio social da profesión, porque hai un pouco a visión de que vive mellor o asalariado que o gandeiro sin saber o que ganan realmente, xa de primeira mão. Sí, claro, pero eu creo que unha posible saída, digamos, a esta cuestión ten que ver con algo que a economía feminista coñece moi ben, que son os traballos non remunerados. É dicir, algo que nos últimos anos e algo que cada vez é máis asumido, non? Cando falamos de os traballos reproductivos, digamos, os traballos de cuidados, son traballos que permiten que a familia funcione. E isto non se contabiliza, non ten un salario, non ten... Bueno, os traballos de cuidados do agroecosistema funcionan exactamente igual. E para min isto é moi importante destacalo, porque cando falamos dunha unidade familiar, e en realidad parte das trampas de solitario que nos fixemos coa modernización agraria veñen de aquí, é dicir, lle dixemos aos gandeiros, tendes que modernizaros, a palabra clave, que me parece horrible, a palabra modernización debería desterrarse do diccionario, non? Pero esta idea de tendes que modernizarvos, tendes que deixar de facer todo este tipo de cosas que facedes, tendes que deixar de ter unha hortiña, tendes que deixar de ter os toxais, o da frase da tua avoa do butano é fantástico, porque en realidad os investigadores non descubrimos nada, simplemente averiguamos o que os vellos xa sabían antes, non? Tendes que deixar de facer todo este tipo de cousas que son inútiles e tenedes un salario, vale, pero efectivamente aí vamos a competir no mercado, vamos a competir con prezos cos que non se pode competir, pero que hai todo un montón de tarefas ao redor da actividade agraria que sempre se fixeron, que sempre tiveron un valor e que de repente xa non se monetizan. Eu creo que a clave está aí. Como sociedade, temos que decidir onde poñemos os nosos cartos como sociedade. Se non o fai o mercado, temos que facelos nos como sociedade. É dicir, nos importa o cambio climático? A mí me importa. Se nos importa o cambio climático, temos que decir, bueno, pues o tipo de agricultura que contribúe a reducir o impacto das emisións, eso haberá que retribuílo de alguna maneira. Entón, deixámoslo aí. Eu, de verdade, quero agradecervos moitísimo en nome de toda a área que viñeredes a pasar este rato con nós e, desde logo, parabenizarvos a ti polo libro e a Quique e a Emilio pues, pola exposición que fixeron, porque eu creo que vos complementastes moito e moi ben, e a nos dá moitos temas para discutir nos próximos días en clase. Bueno, pues gracias a todos por vir. Moitas grazas.